Adícome á ilustración, un pouco en xeral, todavía aínda rematei agora a carreira, entón estou un pouco probando cousas e buscando un pouco o que me interesa. Xa oíra falar algunha vez do concepto en xeral de residencia e tal, vin que ían facer un aquí e que ia estar a dinámica de cómic. E a min gustame moito o tema do cómic, da banda deseñada en xeral, e decidín probar. Vou facer unha cómic curta de 7 páxinas que trata sobre o rito que rodea a pena dos namorados. Nesta pena desenvolvese unha lenda dunha muller que estaba namorada de un home, pero el morre, ela vai no esperar ali, etc. etc. E a raíz desa lenda naceu un rito que consiste en que se queres saber se vas casar coa tua parella, vas á pena dos namorados e de espaldas a esta lanzas 3 pedras. Así, a grandes rasgos, se caen as 3 e vas casar coa tua parella e dentro de pouco vai ir ben a cousa. Entón, a partir desa base, fixen este pequeno cómic que trata dunha rapaza que tamén lle quere pedir matrimonio á súa parella, pero ten estes míticos medos de dar este paso e acude á pena para buscar un pouco de confort e solución un pouco de apoio nos seus medos. Eu son de aquí, entón xa coñecía así un pouco algunhas das lendas que rodean ao pobo, en xeral a mitoloxía, as lendas, parecenme temas superinteresantes. É bastante interesante Pontareas como centro artístico porque ten bastantes figuras dentro do mundo da arte. Lédame moito que se lle este dando valor xa non só aos que xa existiron e xa tiñen unha carreira, senón que se nos deu unha oportunidade a nós que estamos empezando. Está sendo moi nutritiva en xeral, a xente toda é super agradable, mantemos conversas moi interesantes, as instalacións son espectaculares, o trato é moi bo, as actividades pareceme que están ben organizadas. Estou aprendendo moito neste espazo tan corto de tempo. En xeral, marcho cunha moi boa experiencia de todo isto.